O Concello de Muros vende facer pública a resolución das axudas a pemes e autónomos con cargo ao PEL reactiva da Deputación da Coruña. En total serán 48 as empresas beneficiarias para as que se abre agora o prazo de xustificación. A axuda que nos dou a Diputación eran 101.000 euros, que foi a cantidade que se otorgou en axudas. As axudas se deron as 48, van entre de 1.500 a 2.500 euros na cantidade que se lle aporta a cada un dos beneficiarios. Está agora mesmo o plazo de xustificación que remata este mes. O 31 de marzo ten que estar presentada a documentación xustificativa que se exixen nas bases da convocatoria. Dende o Concello optouse tamén por abrir unha convocatoria de axudas de carácter municipal, para o que se destinou unha partida de uns 50.000 euros, que está pendente de resolver. Temos pendente de resolver, espero que saia en breve, a parte que fixemos de convocatoria municipal, porque nos sacáramos xa con antelación unha convocatoria de axudas de carácter municipal antes de que se convocara esta, e entonces, bueno, hubo que tramitala separadamente. Esperamos resolvela pois esta semana. A verdade que a tramitación da axuda da Diputación pois foi, bueno, supuxo un esforzo importante para os servicios administrativos do Concello, porque fixose rápido e era bastante complexa e houve moitas solicitudes. De feito, pois quedou xente en lista da garda, pois deixamos a xente que cumpría os requisitos nunha lista da garda, pois, bueno, houbera algunha renuncia ou se justificara algunha subvención por importe inferior, pois para poder otorgarlle a eses beneficiarios, potenciais beneficiarios tamén, a axuda se procedera. As empresas dispoñen ata finais deste mes de marzo para presentar a documentación xustificativa.